Dende hai anos, a información sobre o tempo ocupa un lugar trascendental nas nosas vidas. Antes obtiñamos esta información na radio ou na televisión, en concreto no telexornal, aquí sí. Agora temos as apps dos móviles. Nos no cole de Ares, elaboramos unha moi chula. Tamén temos widgets, estacións meteorolóxicas na casa... En definitiva, temos moitas fontes de información do tempo. De acordo? Pero A que pensades que se debe isto? Pois porque nos interesa o tempo, claro. Gusta non saber que pasará mañá e se a ver se vai chover. E, pues, como agora. Que isto en Galicia é, eh? o da chuvia é moi importante. Pero xa non queremos saber só se vai chover mañá. Queremos saber a que hora vai comenzar, canto tempo vai durar, en que zona, canta cantidade, eh, en que momento. E cada vez estamos máis preto de saber todo isto. Iso sí, todo a un prazo curto de tempo. Porque a medida que pasa o tempo, as variacións posibles son importantes. Cando deixas caer unha bola, acontece sempre o mesmo. Ainda que cambies un pouco a altura, para arriba ou abaixo, cambia un pouco o tempo de caída. Pero o fenómeno é moi similar, cae. Pero non pasa así co tempo. Se cambias un pouco as condicións iniciais, o tempo que teñamos en cinco días pode ser moi diferente o tempo non é doadamente predicible. Seguro que escoitastes falar do efecto volvoreta, non? Niso consiste. Mínimos cambios das condicións iniciais poden producir cambios enormes no resultado final. Por iso, temos que falar moito de posibilidades e da probabilidade. Medimos as variables agora, hoxe, neste mesmo entre. Aplicamos as ecuacións que coñecemos e que a relaciona entre elas e obtemos non un único resultado, senón moitos, e mostramos os máis probables. Non hai seguridade ao 100%, pero cada vez temos prediccións mellores cos cálculos que realizan os grandes superordenadores que temos, por exemplo, aquí en Galicia ou en España, que fan todos os cálculos para saber e poder calcular pois, o tempo. Cando nos din que temos un 80% de probabilidade de que chova mañá a noite na Ourense, significa que, se se repetise o día de mañá 100 veces, partindo das mesmas condicións que temos agora mesmo, chovería 80 días e 20 non o faría. De cal dos dos tipos vai ser o único maña que imos vivir? Non o podemos asegurar hoxe en día, pero cada vez os modelos afinan máis. E o tempo predice mellor en un prazo maior.